Os sindicatos saen á rúa neste 1º de maio, Día do Traballador, con manifestacións marcadas pola guerra de Irán. En Galicia, as centrais sindicais marcharon divididas. A manifestación central de UGT e Comisións Obreiras foi na Coruña. E a CIGA levou a Lugo as súas reivindicacións. É a primeira vez que a Central Nacionalista sitúa na cidade das Murallas a súa mobilización principal. Faino apenas unha semana antes de que se debata a moción de censura contra o goberno de PSDG e BNG. Moi boas tardes, benvidos ao Telexornal. As reivindicacións laborais volven mesturarse co pulso político neste 1º de maio. Os líderes de UGT e Comisións desprazáronse a Málaga, coincidindo coa campaña electoral en Andalucía. Unai Sordo e Pepe Álvarez estiveron arroupados por membros do goberno. A voceira do Executivo, Elma Saiz, compartiu manifestación coa candidata e exministra María Jesús Montero, e Yolanda Díaz apoiou o candidato de Sumar, Antonio Maillo. Nas súas intervencións houbo mensaxes contra a guerra e chamadas a garantir o acceso a unha vivenda digna. A mañá complicouse na Coruña, nas inmediacións de Riazor. As horas previas do partido entre o Deportivo e o Leganés, que se xoga esta tarde, deixaron momentos de tensión. Un grupo de radicais do Leganés accedía á contorna do estadio. A rápida intervención das unidades antidisturbios permitiu interceptalos e evitar un posible enfrontamento coa afección coruñesa. E unha avaría nunha tubaxe en pleno centro de Pontevedra deixou escenas pouco habituais con asolagamentos e cortes de luz. Son imaxes tomadas polos propios veciños. A presión da auga fixo saltar os sumidoiros convertidos en fontes, mentras a auga corría como a ríos polas rúas anegando garaxes e comercios. Van ver a dificultade do dispositivo de rescate de 9 vacas en Taboada. Houbo que levantalas no aire cun helicóptero que chegou dende Asturias, que as está a sacar do fondo do precipicio no que estes animais quedaron atrapados. Aí está unha desas 9 vacas levantadas polo helicóptero. Inda que seña co helicóptero non vais a chegar ali tan... O sitio é moi peligroso, incluso po helicóptero, o sea, hai que... Eu non quero que poña a nadie en riesgo a súa vida por unhas vacas. Temos imaxes novas do ataque contra Donald Trump. Allen saltou armado o control de seguridade no Hotel Hilton cun único obxectivo na súa mente: matar o presidente dos Estados Unidos. E esta Ponte de Maio pilla os hostaleiros cun 60% das prazas ocupadas e con moi boas expectativas. E os viaxeiros con moitos plans. Pasaremos el día, comeremos en el mercado y perdernos por las calles. Tenemos que buscar el hotel, que lo tenemos ya acogido, y luego buscar. Nos quedaremos un par de días más por aquí, comeremos bien y descansaremos, que apetece mucho descansar. Nos deportes escoitaremos a Radu. O porteiro rumano é unha das sensacións da temporada no Celta. Un xogador carismático, moi querido pola afección, que deu moitas das mellores paradas da Liga. Atendeunos hoxe en exclusiva. Temos por diante unha tarde con algunhas chuvias en Lugo e no interior da Coruña. As temperaturas máximas soben un pouco en toda Galicia, sobre todo na provincia de Ourense. Os sindicatos saen á rúa en Galicia neste 1º de maio marcado pola guerra de Irán. Reivindicaron salarios dignos e máis vivenda para os traballadores. Fano, como ven sendo habitual por separado, Comisións Obreiras e UGT celebraron o seu acto central na Coruña. Goberne quen goberne, as pensións se defenden. Nun contexto internacional marcado polos conflitos bélicos, os traballadores saen á rúa para reclamar mellores condicións de vida. Os sueldos son ridículos. Milleiros de persoas que responderon á chamada dos sindicatos, Comisións Obreiras e UGT escolleron a Coruña para o seu acto central. Celebrar este día, pois como todos os anos,
A pena que non haya máis xente, que non sean conscientes de que isto é imprescindible, non? Porque aquí non se regala nada. Ante os efectos das guerras, chaman a mellorar os salarios para afrontar o custo da vida. Queremos falar de salarios, reivindicamos salarios, non pode ser que a clase traballadora non pode ser que estés traballando e que non poidas chegar a fin de mes, que teñas que pensar se encher a neveira ou pagar a calefacción, non pode ser. É unha vivenda digna ante a escalada de prezos no mercado. Para que poidan ter acceso, como decía, a esa vivenda que ten que ser un dereito fundamental na que se teñen que implicar todas as administracións deste país. Na manifestación da Coruña tamén participou o secretario xeral dos Socialistas de Galicia. Defendendo ese estado de bienestar que non se entende se non é polo impulso de defensa dos dereitos dos traballadores e das traballadoras, esas pensións públicas que veñen da reivindicación do mundo da clase traballadora. Comisións Obreiras e UGT celebraron outras marchas por toda Galicia, entre elas nas cidades de Vigo, Ourense e Ferrol. A CIGA celebrou o seu acto central por separado do resto dos sindicatos. Manifestouse en Lugo a menos dunha semana de que se debata a moción de censura. Ás portas da moción de censura en Lugo, a CIGA marcou este día nun contexto que denominou de golpismo e de imposición do diálogo social e de representación institucional. Sumido nunha carreira de autoritarismo, de golpismo. Baixo o lema de traballo, dereito, soberanía, Galicia contra as guerras, a central sindical criticou o gasto militar por atacar, din, os dereitos sociais. Nos vimos reclamando un plan de choque donde cesen os gastos militares e se destinen para a protección social. Os participantes reclamaron melloras que repercutan na masa social traballadora. As melloras para os traballadores, para que ganen cada vez máis. Que seguir loitando por mellorar as nosas condicións de traballo. A voceira do BNG, Ana Pontón, secundou a manifestación da CIGA, pero na Coruña. Reivindicar a paz. Estamos nun momento onde vemos como o imperialismo está promovendo guerras que lle afectan directamente aos petos dos traballadores. O imperialismo, dixo Pontón, promociona guerras que repercute no encarecemento da vida. E esta é a manifestación de Málaga. Os sindicatos trasladaron ali o seu acto principal coincidindo co arranque da campaña electoral en Andalucía. Habitualmente convocábana en Madrid. Canda os sindicatos desprazáronse ata Málaga, varios membros do goberno para arroupar os candidatos socialistas e da coalición que integra Izquierda Unida, Podemos e Sumar. Dereitos non trincheiras é o lema que mobilizaron os sindicatos polas rúas de Málaga. A vivenda no centro das reivindicacións sindicais con críticas ao rexeitamento esta semana no Congreso da prórroga dos alugueiros. No le deseo ningún mal a nadie, pero me gustaría que alguno de ellos viva en sus carnes cuál es la situación que representa que saquen a esas familias de sus casas. Din que este 1 de maio ten máis que nunca un carácter internacional e chaman a alzar a voz contra a guerra, contra os novos tiranos e contra os extremismos. Hoy en día corremos el mayor riesgo de involución democrática y social que ha conocido Occidente desde las dictaduras militares del siglo XX. A ministra de Traballo, que arroupou o candidato a Junta da Coalición por Andalucía, Antonio Maillo, reivindicou a negociación colectiva e lanzoulle esta mensaxe á patronal. Tanto que habla de negociación colectiva, en la negociación colectiva, que es su competencia, reparta los beneficios y suba los salarios en nuestro país. A ministra voceira do Goberno, acompañada da candidata socialista e exministra María Jesús Montero, sacou peito dos 22 millóns de traballadores que hai en España. Ha costado mucho llegar hasta aquí y vamos a seguir avanzando en derechos laborales, en protección social, sin dar un paso atrás. Mellores salarios, vivenda digna, respeto ao dereito internacional, as proclamas sindicais repetíronse en máis dun cento de marchas por toda España. Neste Día do Traballo, o presidente do Goberno saca peito do crecemento económico de España e a oposición pon o acento en que os traballadores gañan menos porque sobe o custo da vida. Algunos anuncian el apocalipsis, llevan años haciéndolo, cada vez que se amplían derechos. La realidad es tozuda, es bien clara. Hay más empleo y más derechos que nunca. No puede ser que el gobierno gane más cuando las familias llegan con menos. El gobierno socialista ha convertido el trabajo en una carrera de obstáculos. Suben los costes, suben los impuestos, suben las cuotas. Trabajar ha de servir para vivir, no solo para pagar.
E a campaña electoral en Andalucía arrancou, prolongarase ata o 15 de maio. O actual presidente e candidato popular afronta o exame co obxectivo de seguir gobernando en solitario. Os socialistas comezaron cunha mensaxe de confianza na vitoria e apelan á mobilización dos progresistas. Vox defende que a súa formación en Andalucía pon en Andalucía no centro das súas políticas, pon a Andalucía no centro das súas políticas. E o candidato de Por Andalucía di que darán a sorpresa. A tensión aumenta en Lugo a unha semana da moción de censura. É só o aperitivo do que pode pasar a próxima semana cando se vote a moción. Centos de persoas a berros desde a Praza Maior, pero tamén no Salón de Plenos. Apupos para a futura alcaldesa. E aplausos para o actual alcalde. Pero o branco da ira foi a concelleira María Reigosa, que aguantaba aparentemente tranquila desde o seu asento. Dixéronlle de todo e mesmo lle deixaron moedas en sinal de repulsa. A tensión non baixaba e houbo que desaloxar o pleno. O equipo de goberno ponse de lado dos manifestantes. Non entenden baixo ningún concepto, son estas traicións. E fai contas para volver. Un ano, diu o alcalde, o líder dos socialistas fala de movilización espontánea. Contra esa moción de censura. Curiosamente, os que pretenden entrar pola porta de atrás, onte saíron pola porta de atrás do Concello, non? E non pactos escuros con transfugismo que representan un ataque directo á democracia. Onte cruzaron unha liña vermella importantísima, que é a da manipulación dun pleno municipal. Se nada cambia o vindeiro xoves, Lugo despedirá 27 anos de gobernos da esquerda. A maior asociación de fiscais carga contra os cambios propostos pola nova fiscal xeral do Estado nomeada polo Goberno. Teresa Peramato designou como número 2 da Fiscalía Superior de Galicia a muller do seu antecesor no cargo, Álvaro García Ortiz, condenado por revelación de segredos. Noutro dos movementos, Peramato releva a fiscala xeral de Madrid que declarou contra García Ortiz. A Asociación de Fiscais censura que os cambios priman a afinidade persoal con Peramato e co exfiscal xeral, prescindindo do mérito e da capacidade profesional. O acordo comercial entre a Unión Europea e o Mercosur xa está en vigor de forma provisional. Dende hoxe mesmo redúcense aranceis para algúns produtos no marco deste pacto entre a Unión Europea e os países do Mercosur, que son Brasil, Argentina, Uruguai e Paraguai. O acordo dá lugar a un mercado conxunto duns 720 millóns de consumidores no que os aranceis van ir diminuindo de forma progresiva. No caso das exportacións europeas ao Mercosur, os gravames aos automóviles e a maquinaria desaparecerán en 15 anos. En 8 xa non terán aranceis o viño. E en canto aos produtos que chegarán a Europa dende os países do Mercosur, a carne de vacún estará limitada a 99.000 toneladas anuais, cun gravame do 7,5. Non terán arancel o mel, os cítricos, o polo ou os ovos. A Unión Europea aprobou medidas de salvagarda e di que vai vixiar os prezos. Agora cambiou a normativa esa tamén, antes chamaban... Os voos comerciais entre os Estados Unidos e Venezuela reanúdanse despois de 7 anos. O primeiro entre Miami e Caracas levou representantes da industria petroleira e mineira. De momento, a ruta terá unha frecuencia diaria. A finais de mes, aumentará 2 voos ao día entre os 2 aeroportos. O presidente dos Estados Unidos carga contra a postura de España, Italia e Alemaña no conflito con Irán. Trump di que baralla retirar as tropas estadounidenses destes países. Rosa. Trump publicou o mércores que Estados Unidos estaba estudando e revisando unha posible reducción de tropas en Alemaña, onde hai máis de 36.000 efectivos, e que tomaría unha decisión en breve. E onte, ao ser preguntado por se aplicaría a mesma medida en Italia e España, respondeu: probablemente, por que non?
Italia non nos axudou en nada e España estivo horrible, absolutamente horrible. Nos axudámoslos con Ucraína. A principios de marzo, Trump xa ameazara con cortar todo o comercio con España por negarse a permitir o uso das súas bases para operacións contra Irán. Estas son as imaxes do atentado contra o presidente dos Estados Unidos, o terceiro que sofre Donald Trump. Lembrarán que o agresor foi capturado antes de abandonar o hotel de Washington onde tentou acabar coa súa vida. Pois ben, un novo vídeo amosa como o atacante na cea de correspondentes atravesa o control de seguridade a toda velocidade armado e disparando. Agora xa o vemos máis claro. É o momento en que Cole Thomas Allen atravesa a toda velocidade o control de seguridade en 4 segundos. Vese como os axentes lle disparan a el záfase. Este novo vídeo máis nítido publicouno a fiscal federal de Washington. Son imaxes de Allen vixiando a zona antes do ataque e as máis importantes, estas nas que se ve o fondo á esquerda como entra cun abrigo nunha sala veciña. Un can de seguridade percibe algo e ségueo durante uns segundos, pero inmediatamente Cole Thomas Allen irrompe no filtro de seguridade xa sen o seu abrigo e a toda velocidade, pero no que podemos ver claramente que aí abre fogo contra os axentes. Con todo, este vídeo aviva as dúbidas, non deixan completamente claro quen efectúa o disparo que alcanza o axente e reforza a teoría de que o feriron os seus propios compañeiros sen querer, porque todo, como ven, é moi confuso. O vídeo non proba nada definitivo, pero complica a versión oficial de que o atacante ferira o axente. Alén seguirá en prisión, tiña que comparecer para impugnar a súa detención, pero renunciou. Permanecerá na cadea ata o día do xuízo. E despois do último ataque antisemita en Londres, o Reino Unido eleva a alerta antiterrorista a grave. Houbo 2 feridos nun barrio xudeu, pero hai medo a que esa ameaza poida ir a máis. María. O nivel grave é o segundo máis alto no Reino Unido e iso significa que un ataque terrorista é altamente probable nos vindeiros meses, o que implica máis presenza policial na rúa e vixilancia máis estreita. Esta decisión non chega só despois do apuñalamento en Golders Green, cualificado como incidente terrorista pola policía, senón despois dunha sucesión de ataques antisemitas contra sinagogas, a Embaixada de Israel e espazos da comunidade xudea, o último contra 4 ambulancias dunha asociación xudía. O goberno fala xa de emerxencia de antisemitismo e non descarta a inxerencia de actores estranxeiros. De feito, a policía investiga ao home detido esta semana por posibles vínculos con Irán. É hora de moito movimento nas estradas, especialmente nesta ponte festiva. Vemos as cámaras da Dirección Xeral de Tráfico na Coruña, por exemplo, na principal vía de entrada e saída. Nestes momentos non hai moito tráfico, circulase con normalidade. Fixámonos na outra gran cidade galega, en Vigo, tamén o tráfico é fluido a esta hora, en concreto na ponte de Rande, pero, aínda que haxa pouco tráfico, hai que respetar os límites de velocidade porque os radares non descansan en festivo. Cada vez hai máis, moitos consideran que sí que están mellorando a seguridade, pero tamén hai quen pensa que son para recadar. Están todos xustificados? Calquera medida que tomen para evitar que haxa accidentes e mortes, pois benvida sea. No son necesarios ni siquiera uno, porque normalmente la gente por aquí va a una velocidad moderada. Entonces lo que hacen es recaudar, porque en este túnel a 50 parece que vas parado, o a 40. Cuando salimos con la familia, pues sí, mi marido siempre lo veo controlando los radares y bajando la velocidad, y hay momentos que dices, ostras, otro radar, sí, pero bueno, no sé, me parece bien. Con toda a xente sabe onde está o radar, a minora antes do radar e non vez sale. Que pasa? Que se poñen varios, pois non lle vai a dar tempo. Os dispositivos de control de velocidade aumentan, pero non son as grandes vías e autoestradas, senón tamén no centro das cidades. Por exemplo, aquí onde me atopo eu, fronte unha das entradas do túnel de Beiramar en Vigo, vai ter un tercer radar este mes. Entre os días 11 e 12 pecharase para calibrar e estar operativo a mediados de maio. O túnel volverá a ter 3 dispositivos e controlará a velocidade en ambos os sentidos da circulación. Será dos coñecidos como superradar máis moderno e ven a reforzar, segundo as autoridades, a seguridade viaria nesta zona da cidade para evitar que os milleiros de conductores que usan o túnel lle pisen máis dos 50 km/h permitidos. Hai quen escapa das horas en coche, prefire o tren. Na estación de Santiago esta mañá, o ir e vir de viaxeiros foi Mercedes continuo.
Si moito movemento desde primeira hora da mañá aquí na estación de tren intermodal de Santiago neste 1º de maio. Son moitos os que aproveitan a ponte festiva de 3 días e elixen o tren para desplazarse. Desde Santiago saíron esta mañá trens con destino a cidades como Madrid ou Barcelona co cartel de completo. Durante esta ponte do 1 de maio, Renfe pon a disposición dos viaxeiros 1 millón de prazas a nivel nacional. Uns chegan, outros marchan. O movimento de viaxeiros este festivo do 1 de maio é continuo na estación de tren en Santiago, como esta familia compostela que aproveita os 3 días para ir a Madrid. Porque era unha ponte tan curta que en realidad eso che dá para ir a lugares que están preto. E viaxamos en familia, imos cas nenas, temos familia tamén en Madrid, polo cal veremos a familia, estaremos con máis nenos e ese é o plan. O peche do aeroporto da Lavacolla por obras e a comodidade fai que sexan moitos os que prefiren elixir o tren como medio de transporte. A mellor alternativa que encontramos e agora co aeroporto cerrado tamén pois non hai moitas opcións máis. Polo tema do equipaje e tal, a min é máis cómodo, e sobre todo para ir a Madrid desde aquí, bastante práctico. O tren con destino a Madrid ás 12 menos cuarto saiu da estación de Santiago con todas as prazas ocupadas. Para a familia ver un espectáculo en Madrid e disfrutar del, disfrutar do fin de semana lá. Aproveitando que o xe festivo, somamos un día máis a maiores, e, bueno, ahora arrancamos o tren a Madrid, despois tiramos a Marruecos. En sentido inverso, tamén foron moitos os que desde a capital decidiron pasar a ponte festiva en Galicia. Bueno, somos de Bilbao, Barcelona y Madrid, pero venimos a disfrutar del mar. Un grupo de 12 amigos y que vamos a pasar un feriado prolongado. Tomar unas copas, de ir a un restaurante, ver las catedrales, hacer un pouco de turismo, sí. Todos coa mesma intención, aproveitar 3 días e gozar dunha fin de semana longa fora da casa. Comprobamos que moitos aproveitan para visitar as cidades con calma, paseando rúas de Santiago, Ourense ou Vigo, e vimos tamén moitos estranxeiros. Moitos case acaban de chegar e de acomodarse no hotel. Os pequenos dos centros das cidades están case completos, aínda que se fai media coa periferia, a ocupación estimase nun 80%. A media son 2 días de reserva e 80 euros por habitación. Vamos a estar hasta el lunes, vamos a ver todo, no hemos venido nunca por la zona de Galicia, siempre andamos por el centro, saliendo fuera de España y nada, aquí a peregrinar un poquito. En Santiago máis, pero en total en Galicia o 18% dos turistas que nos visitan son estranxeiros. Fálannos das paisaxes, do camiño, da beleza da cidade e de que a nosa catedral está entre as máis belas do mundo. And maybe Notre Dame. Aspettavo di venire qui da tanto tempo. Esta italiana di que levaba anos esperando vir. Primeiro quería vir a pé e despois en bicicleta. E ao final, nin unha cousa nin outra. Pero ci sono. Hai, por exemplo, máis turismo estranxeiro, que para nós ten uns 2 días, un pouquiño máis. Notamos moito que os que viñan antes e pasaban 2 noites, agora marchan antes para coller o avión na Coruña. Porque esta é a primeira ponte coas obras da Lavacolla en marcha, así que veñen en bus desde outros aeroportos ou cruceiros. Comeremos en el mercado y perdernos por las calles. A estadía nas cidades galegas complementana con rutas fluviais, praias tranquilas, visitas a mosteiros ou días de silencio no medio do bosque. Os que teñen algún que outro problema para facer turismo son os que queren visitar o Coliseum en Roma. Os problemas informáticos fixeron que as entradas se conseguisen por outras vías e os prezos chegan a triplicar o custo habitual. Javier Romero. Sí, segundo varias denuncias, todo apunta a que detrás disto hai un sistema ilegal de revenda de entradas. A través de sistemas informáticos, os responsables mercan estas entradas en grandes cantidades, despois as venden a un prezo maior ou tamén consiguen bloquear a web oficial do Coliseo para obrigar os usuarios a mercar as entradas noutras páxinas onde todo é máis caro. A pesar das sancións e das novas regras para frear estas prácticas, o problema continúa e o acceso ao Coliseo segue estando en gran medida controlado por este mercado paralelo. Cambiemos de asunto. A morte dunha nena de 11 anos por un posible caso de menixite en Ourense activou os protocolos sanitarios para rastrexar os contactos estreitos de xeito preventivo. Polo de agora xa citaron a máis de 100 persoas para recibir a medicación que reduce o risco de contaxio. Alberto.
Así é, son 104 persoas as que entre onte e hoxe recibiron a quimioprofilaxia establecida para este tipo de casos por protocolo. Son 104 persoas que nos últimos días tiveron contacto estreito coa menor tanto no ámbito social, familiar e educativo. A nena faleceu o pasado mércores aquí neste complexo hospitalario universitario de Ourense. A falta de confirmación oficial tras as probas realizadas, os síntomas previos apuntan a un óbito por meningite. Precisamente aquí en Galicia, a partir deste mes de maio, vacinaránse contra esta patoloxía todos os nenos e nenas de 12 anos. Cando acudan á revisión aos centros de saúde, recibirán unha dose contra o meningococo B. A imaxe non pasa desapercibida. Son afeccionados ultras do Leganés. Algúns levan paus e bates nas mans. Están na Coruña para ver o partido que esta tarde enfronta o Deportivo co equipo madrileño. O encontro declarouse de alto risco. Isto implica a despregadura dun operativo policial especial. Por sorte, os axentes evitaron que se producisen enfrontamentos. Interceptáronos preto do estadio de Riazor. Xoel. Sí, de feito, Marta, ese grupo dunhas 30 persoas foi identificado e tamén foron cacheados os seus integrantes porque algúns deles tamén levaban obxectos, como dicías, como paraugas ou bates nas inmediacións da Casa da Auga. Unha vez identificados e cacheados, os axentes escoltáronos cara a outra zona, logo de comprobar tamén que ningún deles tiña antecedentes por delitos vencellados coa violencia no ámbito deportivo. Unha zona esta na que nos atopamos, na que os deportivistas celebran hoxe o seu tradicional Día de Peñas como previa tamén a ese encontro que está previsto para 6:30 que, como dicías, está declarado de alto risco. Por iso hai un amplo dispositivo en marcha. De feito, os axentes da Policía Nacional están escoltando desta hora os afeccionados do Leganés na zona de María Pita e continuarán facendo tamén durante e despois do encontro. E acabamos de saber dun tráxico suceso. A 1 da tarde se producía a morte dun home en Carballo. Ocorreu cando a vítima paseaba en bicicleta. Todo parece indicar que o home de avanzada idade tivo algún problema e caeu desa bicicleta na que ía. Nas comisarías hai unha nova ferramenta destinada ás vítimas de delitos sexuais. É un manual con 700 pictogramas e está dirixido ás mulleres e aos nenos que teñen dificultades para se comunicaren. Desde un simple bico a un tocamento a xa violacións de sexo oral. Debuxos, pictogramas con contido sexual dirixido a vítimas que non son quen de describilo con palabras. Para persoas nunha idade moi temprana, rapaces ou rapazas moi xóvenes, ou persoas con unha discapacidade elevada, que non poden manter unha entrevista como poderíamos manter calquera outra persona. Nenos e mulleres con discapacidade, porque as vítimas de delitos sexuais case sempre son elas, para quen é difícil denunciar e tamén antes recoñecer o delito. A utilización de imaxes e pictogramas é moito máis efectivo para que, sinalando situacións, estados de ánimo, ubicacións, poidan contar o que lles aconteceu, obviando a linguaxe moito máis técnica. 700 debuxos cunha lectura de dereito sinxela e adaptada e con persoas, situacións... Relacións familiares, non? Si é meu irmán, si é meu pai, pictogramas máis específicos, un condutor de autobús, un fisioterapeuta. Moitas veces as persoas que agreden as persoas con discapacidade soen ser os coidadores ou os familiares directos ou algún profesional da atención. Entón é importante que a propia persoa con discapacidade poida expresarse e decir en primeira persona que sucedeu e como sucedeu. O agresor dos nenos case sempre está no círculo familiar máis íntimo. En mulleres con discapacidade, o abano ábrese a profesionais do contorno. Este é o momento en que rescatan unha das vacas que caeron por un desnivel en Taboada cando fuxían asustadas dun animal salvaxe. A mediodía, ese helicóptero conseguía sacala polo aire. Está sendo un operativo realmente complicado, pero os esforzos non cesan. É unha situación que non sabes moi ben, parece que estás vivindo algo irreal.
Así de claro define Xosé Andrés, o dono desas vacas xunto co seu irmán, o que viviron estes 2 días. Son momentos moi complicados, pero o operativo de rescate para recuperar as vacas está sendo exitoso, aínda que longo. Alejandro, como vai? Están todas rescatadas? Seguen ese operativo en marcha? Pois Marta, desta hora únicamente quedaría unha vaca que resultou falecida por recoller desa ladeira. Hoxe os traballos, como ti ben indicabas, leváronse a cabo polo aire con ese helicóptero chegado dende Asturias. Como se desenvolveron pois estes labores? Pois ese helicóptero deixaba no punto onde están as vacas unha rede, ali os operarios ian metendo un por un os animais para despois ese helicóptero volver a recoller a rede e trasladalos a un punto superior desta ladeira. Hoxe os traballos por vía aérea, pero onte boa parte desas vacas que se caeron por ese terraplén foron recollidas grazas a cordas amarradas a vehículos. Tamén unha delas tivo que ser rescatada pola auga cun pantalón flotante a modo de padiola. Operativo moi complicado debido á orografía desta zona. Hai pendentes moi pronunciadas, pero como ben decimos, este operativo está xa a piques de rematar con esas 9 vacas sans e salvas e desafortunadamente unha delas resultou falecida. Está sendo o xeito máis rápido e seguro para rescatar as 9 vacas que quedan á beira do encoro de Belesar. Pouco despois da 1 da tarde, un helicóptero dos bombeiros de Asturias, solicitado pola Xunta, partía coa primeira. Vamos a intentar ir rescatando por grupos as vacas, traéndoas aquí para esta finca que temos detrás. Cada viaxe do helicóptero son 10 minutos, polo que se espera que queden todas a salvo esta tarde. Caeron ladeira abaixo mércores a última hora do serán, fuxindo de algún depredador, probablemente o lobo. Foron caer no peor sitio posible para rescatalas. Sí, é complicado porque hai moito arboledo, hai zonas que temos unhas pendientes do 60% e caídas da 4 metros. A unha derona sacado ladeira arriba. ¡Vamos arriba, vamos! E outra polo río sobre un pantalán despois de sedala. É arriesgado porque a vaca móvese e o pantalán non é a cousa máis segura. Das 12, todas preñadas, morreu unha e outra está gravemente ferida. Non sabe nin como, a verdad, que solo morrera unha de 19 foi un milagro, un milagro. Despois de tantas horas, os animais están desorientados e cansos, esperando seguro a poder volver pacer tranquilas no prado. A rotura dunha tubaxe no centro de Pontevedra causou unha riada de auga en varias rúas. Acabou anegando un garaxe, danando un transformador da luz. Susana. A auga entrou no garaxe acadando unha altura considerable. Os bombeiros, por precaución, decidiron desaloxar os veciños, xa que a auga entrou en contacto cun transformador que hai neste soto, causando varias explosións. Foi pouco tempo ata que puideron garantir que era seguro que regresasen ás súas vivendas. Agora tocalles avaliar os danos que a inundación causou nos vehículos e nos trasteiros. A inundación de 2 rúas do centro de Pontevedra sorprendeu os veciños de madrugada. A auga entrou con forza no garaxe de 2 edificios. Nos despertaron los vecinos puerta a puerta de que había una inundación. Entonces nada, ya salimos rápidamente, los que pudimos, yo tengo el coche en la primera planta, fui de las últimas en sacarlos, pero había un montón de coches dentro y bueno, llegó la policía, llegó Protección Civil, los bomberos sí que tardaron 1 hora y la rotura principal parece que estaba ahí a la altura de Gadis. No primeiro soto hai un transformador da luz que causou varias explosións ao entrar en contacto coa auga. Por precaución, os bombeiros desaloxaron os edificios ata garantir que era seguro que volvesen as vivendas. A policía e os bombeiros xa nos avisaron de que había risco eléctrico porque foi cando se escoitou o estallido que abriu un tramo de pared pola presión da auga que onde hai un transformador. O que nos dixeron é que, bueno, que igual había que desaloxar polo risco hasta que comprobasen que todo estaba ben, que non había risco nin dano estructural. Tuvimos que bajar, yo vivo en el ático, 7 pisos sin luz, sin agua, sin nada. Yo estaba abajo cuando escuché, hubo por lo menos 3 explosiones. Yo estaba precisamente allá abajo, ya estaba cuando las explosiones. Xa teñen subministración eléctrica grazas a un xerador e comezan a avaliar os danos causados pola inundación nos garaxes. Unha persoa morreu no incendio dun edificio de vivendas na localidade gaditana de Rota. O lume afectou a un piso da 3ª planta. Ali quedou atrapada a vítima. Os bombeiros conseguiron sufocar o lume nunha hora coa axuda do persoal da base naval que a Armada estadounidense ten nesa localidade. Hace un fuego pero muy fuerte, mucha llama, mucho humo. Vamos, que el humo lo veía yo desde mi casa.
Y al venir para la feria pues me encontré aquí el numerito. Sobre las 8:30 de la noche más o menos empezó a salir humo y del humo se convirtió en llamas y sobre las 9:45 lograron terminarlo gracias a la colaboración de los bomberos de Navy. Os ladróns volven cebarse co patrimonio relixioso en Xinzo. Antes foron os cemiterios, desta vez entraron en varias igrexas. Outro golpe no máis sagrado. En Ganade levaron 2 cadeniñas de ouro que tiña a Dolorosa. En Paradas e destrozaron os petos. En Ganade, como non hai petos, pois non fixeron destrozona máis que na porta. Quizá elí dañaron máis a porta que aquí porque foi máis mala de abrir. A pechadura, mira, velas ali están no chao, e aquí deixaron eso así. Demasiado dano para pouco botín. Eles andan buscando cuartos, entonces revolven todo. Que van roubar na iglesia se a xente maior non dá nada ou dá uns céntimos, que pode haber 30, 40 euros, non hai máis. Pero claro, rebentan as cerraduras, rebentan calquer cousa dentro, é o gasto que fan. Sospeitan de bandas do oeste que efectivamente actúan de noite en días laborables e protegidos pola soidade do rural. Veño todos os días, e aquí non raxe naide. Veciño non hai ningún arredor. Isto está todos os días solo, as noites entran o que quer. Chove sobre mollado. Nos últimos meses, a xa coñecida como Banda dos Cristos profanou alo menos 9 cemiterios en 6 concellos de Ourense, tamén en Xinzo. Máis que nada o destrozo que fai yo ver que están, pois, que saltearon as sepulturas. E sabes que para nós os galegos o cementerio é algo moi sagrado. Non se descarta a relación cos grupos criminais que rouban cobre. A aparición de varios coches queimados preocupa os veciños do barrio coruñés das Xubias. Queixanse doutros actos vandálicos como pintadas nos portais, roubos tamén nos vehículos. Un dos coches queimados permanece no lugar do suceso. Xa retiraron o que estaba pegado a este, que tamén ardeu. E hai uns días houve un incendio máis noutro vehículo nesta mesma rúa do barrio das Xubias de Arriba, na Coruña. Nosotros estamos en que, según lo han hecho en el otro, que aquí viene alguien y parece que hay unos que vienen con una capucha de noche a las 2 o 3 de la mañana y tal, según se oye. El caso es que prendió en este y el que estaba aquí, un Opel, pues no sé si con el fuego de este también se quemó el otro. Ademais destes incendios, os veciños denuncian outros actos vandálicos. Lembran que roubaron e causaron estragos en varios vehículos. Y están rompiendo cristales para robar cualquier cosa que ven dentro, como ya digo, como le pasó a mi hijo y más a muchos más por ahí por el sanatorio. Este aumento da conflitividade ten os veciños preocupados. Aquí, esto desde hace un año para aquí, no estamos muy tranquilos, porque siempre está surgiendo algo. Tamén tiveron que limpar as pintadas que, segundo contan, apareceron en varios portais. Ante esta situación, reclaman medidas para recuperar a seguridade na zona. A Policía Nacional desmantelou unha banda de delincuentes que utilizaban un centro de chamadas madrileño para estafar a xubilados residentes en Alemaña. 4 dos membros da banda foron detidos en España e 2 máis no estado alemán de Baviera. Facíanse pasar por policías ou funcionarios xudiciais para exixir o pagamento dunha fianza e evitar que familiares involucrados nun suposto accidente de tráfico rematasen no cárcere. Os 6 detidos están xa en prisión provisional polos delitos de organización criminal e estafa continuada. Actualmente hay 14 víctimas a las que lograron estafar más de 1.260.000 euros, pero no se descarta que aparezcan más, ya que la investigación continúa abierta. E se aínda non teñen plan para estes días de ponte festiva, presten moita atención porque xa vai comezando a temporada de festas. En Muimenta, no concello lucense de Cospeito, a protagonista hoxe é a filloa. Para acompañala, que mellor que unha tenreira galega a que lle dedican o día en Láncara. E coa comida non pode faltar a bebida, como un viño do Ribeiro que se homenaxea en Ribadavia. Pero hai máis festas que as gastronómicas e non podemos esquecer os maios, que se celebran en moitos puntos de Galicia, especialmente en Ourense. En todos estes sitios están moi pendentes do tempo e este mes das flores empeza con temperaturas normais para esta época do ano, en torno aos 20 graus de máxima, con algún chubasco. Logo de termos un mes de abril con temperaturas algo altas e poucos días de auga.
Non se cumpriu o refrán, a abril non tivo augas mil. En Galicia choveu 12 días pouca cantidade e fixo calor para esta época do ano, con Ourense á cabeza, que incluso chegou a marcar a temperatura máxima de España o domingo pasado, 32 graus. Hubo sol, e viñamos duns días ou duns meses de estar moi mal o tempo, e pois foi do gusto. Para min foi un mes estupendo. En abril estuvo moi bo. A Semana Santa tuvemos moi bo tempo, a verdad que moi bo. Maravilloso, porque eu estuve hasta na playa, lá en Miños, e o tempo acompañounos un pouco, bueno, polas mañáns un pouquiño tal, pero despois aguantábase ben. Con todo, acabamos o mes cunha baixada de temperaturas que se manterá nos vindeiros días. Ahora este último moi mal tiempo, de repente, sí, me ha cortado un pouco el rollo. Tamén hai previsión de chuvias febles. Fixámonos, por exemplo, en 2 puntos de Galicia. No norte, en Ferrol, o día está máis ben nubrado. Mais ao sur, en Pontevedra, tamén temos algunhas nubes no ceo, pero o día está un pelizquín máis claro. A primavera é sempre un bo momento para visitar os máis dos xardíns que alberga a Ruta de Pazos e Xardíns Galegos. Fixemos unha parada no Pazo de Oca, na Estrada. O privilexio de velo case a vista de paxaro, un privilexio de poucos, desta volta dos ollos que nos abre a cámara desde o alto, incapaces de non fitar nas súas fontes, nos parterres, nos rododendros que hoxe o invaden todo. O privilexio continúa en terra, este xa para todo o mundo, en visitas dispoñibles todo o ano, case rematada a floración da primavera, a vexetación, o verde, os xogos da auga e o recendo convídannos a camiñar cara ao verán. Ainda queda algo, non? Algunhas variedades de rododendro tardías, e agora é cando empezan a xurdir bulbos e outro tipo de bulbos, plantas vivaces, á espera das hortensias, dos agapantos. O xardín de Oca é un xardín que está sempre verde, está conformado prácticamente na súa totalidade por parterres de buxo. A riqueza botánica é difícil de cuantificar, a verdade, tanto en número de especies como en canto ao valor botánico que supoñen. Hai momentos do ano que hai que aproveitar para levar a cabo certas podas. Para poder ver e gozar disto, imaxes do momento de máximo esplendor das flores, do mes de marzo e de abril. É un lugar que provoca fondas emocións nos visitantes. É a función do xardín, non? A emoción de pasear por aquí, un prazer que se repite ao longo dos séculos. A exposición da fotógrafa estadounidense Annie Leibovitz, que dende o pasado 22 de novembro se expón na sede da Fundación Marta Ortega da Coruña, chega á súa fin. A exposición fai un percorrido polas principais etapas vitais e creativas de Leibovitz dende os seus inicios na revista Rolling Stone ata a súa inmersión no mundo da moda. Wonderland é a 6ª gran mostra fotográfica que impulsa a Fundación Marta Ortega. Neste festivo damoslle as grazas por facernos líderes onte na franxa do mediodía. O Galicia Noticias marcou máis dun 25% de cota de pantalla con picos do 27%. E este espazo, Telexornal Mediodía, rexistrou un 16,9% de media, alcanzando picos de audiencia do 23%. Grazas por confiar en nos para informarense. E continuamos con información desta volta do tempo. Damos un adianto do que xa saben que vai vir en canto rematen os deportes. Efectivamente, teremos unha xornada de venres entrando este mes de maio con eses chubascos que durante a tarde estarán un poquinho máis presentes pois nese terzo máis norte, provincia de Lugo, interior da provincia da Coruña. En canto ás temperaturas, falamos dun ascenso con respecto a onte, dando a máxima en Ourense neses 24 graus. Nuns minutos, en canto rematen os deportes, imos co tempo. Estes pequenos exemplares de lémur de cara branca naceron no madrileño Parque Faunia. O nacemento das crías supón un éxito do programa reproductivo e de conservación do zoolóxico. Ademais, esta especie, originaria de Madagascar, atópase ameazada pola destrucción do seu hábitat natural, polo que a chegada destes pequenos é unha moi boa noticia. O Kochari é unha danza colectiva tradicional de Armenia e o 29 de abril, Día Internacional da Danza, ese baile
típico luciu así. En Ereván, a capital de Armenia, reuníronse unhas 4.000 persoas de distintos grupos e academias de baile do país para realizar ese baile multitudinario recoñecido Patrimonio Cultural Inmaterial da Humanidade. Con eles marchamos. Moi boa fin de semana.